Media España sofre as consecuencias das enchentes e das nevaradas. En Xerez da Fronteira, Cádiz, a Garda Civil rescatou un condutor atrapado nesta inundación e unha familia cercada pola auga na súa propia casa. Hai polo menos 2 mortos, unha desaparecida no mar e outras 2 persoas atrapadas nunha avalancha de neve en Huesca. Tamén sofre Portugal. Os distritos de Lisboa e de Leiría parecen zonas de guerra e xa confirmaron un 5º falecido, o condutor arrastrado polo río no sur do país. Aínda hai centos de usuarios sen luz nin auga, escolas pechadas e estradas totalmente intransitables. Saúdos, moi boas tardes. A comparecencia de Óscar Puente no Senado polo accidente de Adamuz estivo cargada de tensión. Nada máis chegar, recibírono con berros que pedían a súa dimisión. A oposición botoulle en cara as contradicións entre o seu relato e o que deu o presidente da Comisión de Infraestructuras Ferroviarias e reprocháronlle a Pedro Sánchez que non fose dar explicacións na Cámara Alta por unha traxedia na que morreron 45 persoas. La línea de alta velocidad Madrid-Sevilla no es una infraestructura abandonada ni olvidada. Yo he asumido riesgos y seguramente cometeré errores. A construción de vivenda pública pisa o acelerador. En Galicia van saír a concurso este ano 2.700 pisos que se repartirán por toda a xeografía. O investimento ascende a 500 millóns de euros. Alfonso Rueda di que os pisos públicos son unha prioridade. Gobernar é priorizar e, polo tanto, decidimos ahora mesmo que isto é prioritario. Por encima incluso de outras infraestructuras que seguimos facendo, pero isto ahora mismo é fundamental porque se necesita vivenda e se necesita con urxencia. Poñemos a atención nesta banda de ladróns. Semellaba que ian lavar o coche, pero o que limpaban realmente eran as caixas das moedas das máquinas de lavado. Estas imaxes das cámaras de seguridade foron fundamentais para identificalos e detelos, porque ademais sempre empregaban o mesmo coche. Roubaron en estacións de servizo da comarca da Coruña e foron máis os danos que causaron que o botín que levaron. Son simples tickets de supermercado, pasan polas nosas mans cada día e as máis das veces rematan no lixo. Pois ben, poderían ter os días contados se prospera a petición da patronal de deixar de imprimilos sistemáticamente. Contámoslle por que hoxe aquí neste telexornal Mediodía. Ana Wintour, a muller máis influinte do mundo da moda, está en Galicia, a que durante décadas foi a directora de Vogue Estados Unidos, veu expresamente dende París para visitar a sede de Inditex. Wintour xa manifestara dende hai anos a súa intención de coñecer as instalacións do xigante da moda. Na súa visita estivo acompañada pola presidenta de Inditex, Marta Ortega. Nos deportes, o Celta conta en horas o seu enfrontamento contra o Estrela Vermella. Esta é unha mostra do que van a topar nun dos estadios máis intimidatorios do mundo. En Belgrado xa adestraron e fixeron o paseo habitual nestes desprazamentos. Os de Giraldez queren gañar e ver se iso chega para entrar directamente en oitavos. O partido é ás 9. No tempo, despois dunha mañá tranquila, volve chover e, sobre todo, volve soprar con forza o vento que deixa nesta tarde boa parte de Galicia en aviso. Tamén hai novidades no mar, neste caso para mañá, porque subirá o nivel de risco de laranxa a vermello no litoral atlántico. Comezamos coa comparecencia de Óscar Puente no Senado para dar conta dos accidentes de trens en Adamuz, en Lleida e da crise ferroviaria que sofre España. O ministro de Transportes foi recibido con berros de dimisión, María Cheda. E, de feito, esta petición, a de dimisión, pois repetiuse ao longo desta mañá dende xa o estrado, unha sesión moi tensa, moi longa. De feito, continúa durante máis de 3 horas e media, na que o ministro Puente defendeu a súa xestión e dixo que renovar unha liña non significa levantala por completo, un argumento que, de feito, non convenceu a gran parte dos senadores que o acusaron de mentir, de estar investindo poucos cartos en infraestructuras e de ser o máximo responsable tamén do caos ferroviario que vive arestora España. Como apuntamento final e dato paradóxico, mentres aquí se discutía sobre o sector ferroviario, foron varios os senadores cataláns que chegaron tarde. Por qué? Por un novo atraso dos trens.
Óscar Puente foi recibido con berros de dimisión pola bancada popular. Tras o minuto de silencio retomouse a contenda. A primeira refrega pola decisión de Pedro Sánchez de non comparecer. Hay un presidente cobarde con la verdad, cruel con las víctimas y déspota con el Parlamento. El Gobierno da la cara, su presidente y su ministro comparecen y estamos a lo que estamos y a lo que nos piden las víctimas. E despois, quenda do ministro. A causa probable do accidente de Adamuz foi unha rotura da vía, pero aínda así insisten que estaba en boas condicións. La línea de alta velocidad Madrid-Sevilla no es una infraestructura abandonada ni olvidada. Repite que a súa renovación foi integral, pero agora matiza. Iso non significa di levantar todavía. Yo he asumido riesgos y seguramente cometeré errores. Ninguno de mala fe, créanme, no tengo ninguna intención de ocultar nada. Aínda así, escoitou críticas duras de socios como o PNV. Han estado jugando a la ruleta rusa con la falta de mantenimiento. E os partidos cataláns botanlle en cara o caos en Rodalías. Dimitan. Això s'ha acabat, s'ha acabat. Tamén Vox e o PP piden a súa dimisión. Mentir y mentirle a un país entero le invalida para ser ministro un minuto más. O PP anunciou este xoves que van crear unha comisión de investigación no Senado para coñecer cal é o estado de toda a rede ferroviaria española. María, neste pleno extraordinario tamén estaba citado o presidente do Goberno para dar conta da crise ferroviaria, pero Pedro Sánchez non acudiu á cita e isto fixo medrar aínda máis a tensión. Efectivamente, estaba citado, pero delegou a súa presenza no ministro Puente e por isto o presidente do Senado envioulle unha carta nas últimas horas na que lle advirte das consecuencias xurídicas por esta ausencia injustificada. De feito, hoxe Pedro Sánchez non ten axenda oficial, algo que amolou en moito os senadores, a maior parte dos senadores que comezaron así a xornada protestando pola ausencia de Sánchez. Di que comparecerá o día 11 no Congreso, pero o certo é que iso será 24 días despois do accidente. Non será unha sesión monográfica, senón que tamén afondará na política internacional. A escaseza de vivenda leva o Goberno galego a centrar os seus esforzos en construir máis. Esta mañá presentou o plan para licitar novos pisos de protección pública para este ano. A previsión inclúe case 2.700 vivendas en 55 obras que se van desenvolver nas 4 provincias galegas. O importe axudicado ascende a 500 millóns de euros. Arranca a fase final do plan da Xunta para duplicar o parque público de vivenda no 2028. Este ano prevén licitar 55 obras para construir case 2.700 pisos cun investimento de 500 millóns de euros. É unha gran inversión, unha inversión histórica, é así, e en materia de vivenda nunca vista, o que, por lo menos, nós que teñamos datos, pero é unha emerxencia social. Para conseguir facer vivendas de calidade en menos prazos, a Xunta impulsará a chamada construción industrializada, a que se fai por módulos. Un mínimo de 392 vivendas de promoción pública serán construídas empregando estas técnicas industrializadas por un importe superior aos 74 millóns de euros. Alfonso Rueda destaca que nunca a Xunta lle dedicara tantos recursos á vivenda. Gobernar e priorizar, e polo tanto decidimos ahora mesmo que isto é prioritario. Por encima incluso de outras infraestructuras que seguimos facendo, pero isto ahora mesmo é fundamental porque se necesita vivenda e se necesita con urxencia. Hai moita xente que teoriza sobre a que facer e non fai unha sola vivenda. A maioría dos pisos construiránse nas grandes cidades e vilas onde se concentra a maior demanda de vivenda. Empresarios e sindicatos reúnense esta tarde co Ministerio para negociar a suba do salario mínimo deste ano. A proposta do Executivo é aumentalo un 3,1%. O salario mínimo quedaría en 1.221 euros brutos mensuais, 14 pagas, exento de tributación. Os sindicatos pedían máis, pero aceptan a medida. Entendemos que é unha falta de respeto para todo o sector primario, para todo o consumidor, porque se non esperamos a que o Tribunal de Xustiza dite sentencia se é unha amenaza ou non por nosos intereses, que é o que nos queda. Acabamos de escoitar unha das voces da protesta que une hoxe todo o sector agrario en España. Son agricultores e gandeiros que saían cos seus tractores á rúa pedindo que a Comisión non reactive o acordo con Mercosur. E
É o berro que se repetiu en máis de 30 cidades de toda España. Esta de Lugo foi a protesta máis numerosa do campo galego. Entonces xa estamos nun momento bastante complicado. Estas cousas pois acaban de complicar todo bastante máis, sí. Arredor de 60 tractores rodearon a muralla e colapsaron o tráfico na cidade. Protestan polo acordo comercial con Mercosur, malia que o Parlamento Europeo decidiu paralizalo á espera do ditame do Tribunal de Xustiza. Non parou o trámite. De feito, nas altas instancias europeas estáse dicindo que ten que entrar en vigor, que queren poñelo a funcionar con carácter provisional unha vez que algún dos países do Mercosur o ratifique a nivel interno. Dende o sector tamén denuncian os recortes na política agraria común que está previsto aplicar a partir de 2027. O que nos pon nunhas condicións moi precarias a hora de producir. Isto todo tamén lle sumamos que ameazan con unha baixada do 20% do novo presuposto da nova PAC. En Santiago a protesta puxo foco nos consumidores, din que vai ser un dos colectivos prexudicados polo que consideran unha competencia desleal por outros países. Creemos que, claro, coa entrada en vigor de máis producións e máis toneladas de produtos de fora, pois que iríamos no sentido contrario. No resto de España houve unha trintena de movilizacións en cidades como Bilbao, Vitoria ou Burgos, caravanas de tractores e cortes en estradas e autovías en demanda de medidas que garantan un futuro pro sector agrario. Do campo ao mar, a conselleira do ramo reclama en Bruxelas que as normas que controlen a pesca se axusten á realidade da frota artesanal. É importante que a Unión Europea entenda que desde as rexións coñecemos o que é a pesca artesanal e a importancia desa pesca artesanal para a seguridade alimentaria de todos os habitantes da Unión. En Lugo, a concelleira María Reigosa, que recentemente se daba de baixa do PSOE, permanece no Grupo Socialista como independente, apoiou no pleno deste xoves unha moción do Partido Popular. Votou cando o PP. Esa moción saiu adiante grazas ao seu voto. María Reigosa xa advertira ao se dar de baixa como militante socialista que ia votar en conciencia, baseando a súa decisión no sentido común. Na primeira oportunidade que se lle presentou, esta mesma mañá, votou co PP para mellorar con urxencia os servizos na rúa Fermín Rivera, que leva moito tempo sufrindo problemas de abastecemento de auga por roturas nas tubaxes. Votos a favor. 13 queda aprobada esta proposición por 13 votos a favor. Reigosa leva apenas 3 meses na política luguesa. En novembro pasado foi nomeada concelleira do Rural, pero poucas semanas despois amagou con dimitir aducindo problemas de axenda. O alcalde Miguel Fernández negouse entón a falar de crise no seu goberno. María nin se vai para o grupo mixto, nin para o grupo Cerilla, nin para ningún lado. María é do PSOE, vai votar co PSOE. O pasado 20 de xaneiro, María Reigosa oficializou a súa saída do PSDG, pero anunciou que seguiría dentro do grupo municipal en calidade de independente. Sen o seu apoio, o goberno de coalición dos socialistas co BNG suma os mesmos escanos que a forza mayoritaria na cidade, o PP. O voto de Reigosa resulta, por iso, decisivo a partir de agora. Os 700 traballadores do Concello de Ourense van poder recibir as súas nóminas do mes de xaneiro. O Pleno, por unanimidade, aproba desbloquear o pagamento que se estaba a producir por unha discrepancia entre dúas técnicas municipais. A oposición aprobou a proposta do alcalde, pero con fortes críticas a Gonzalo Pérez Jácome, o que responsabilizan da situación delicada na que se atopan nestes momentos as arcas municipais. O Ministerio de Facenda colócao nunha situación crítica porque asegura que hai un volume de débeda oculta. Pecharon 2024 con máis de 30 millóns de euros en facturas aínda sen pagar. O Partido Popular de Galicia defende o compromiso da Xunta co mundo empresarial. Nun encontro, a secretaria xeral reivindicou as políticas autonómicas fronte ás de Pedro Sánchez e de Abel Caballero. Nos, dende o Partido Popular de Galicia e dende o Goberno da Xunta de Galicia, que lidera o presidente Rueda, tamén está dando ferramentas para que os empresarios poidan crecer, ter máis futuro e haxa máis industria e, por suposto, máis empleo e de calidade en Galicia. No BNG seguen sinalando carencias en atención primaria. Hoxe quixeron tomar exemplo no Centro de Saúde do Concello coruñés de Teo.
Hoxe estamos aquí diante do consultorio de Cacheiras para evidenciar o deterioro que se está producindo no noso sistema sanitario. Neste concello o que vemos é como falta personal sanitario, como faltan os servizos necesarios e como faltan infraestructuras adecuadas para poder atender as persoas cando acuden ao seu centro de saúde. Víctor de Aldama vincula ao Partido Socialista con pagos procedentes da Venezuela de Maduro. O principal investigado no caso hidrocarburos declarou hoxe na Audiencia Nacional. Dixo que a actual presidenta de Venezuela, Delcy Rodríguez, lle entregou un sobre con documentación sobre financiamento do PSOE a través da petroleira estatal venezolana. Aldama tamén di que Carmen Pano, a empresaria que dixo que levou bolsas con billetes a Ferraz, lle deu cartos para Coldo e para Ábalos. Pues que tenían intereses en abrir depósitos fiscales en Canarias, tanto el señor Manuel Sayés con Coldo García y Ángel Víctor Torres, y luego el dinero en efectivo que me entregaba Carmen Pano para entregárselo al señor Coldo García y José Luis Ábalos. Por certo, José Luis Ábalos retírase laboralmente, vai optar a cobrar a xubilación, anunciou no exministro de Transportes a través da conta en Xe que xestiona seu fillo. Ábalos pregúntase de que van vivir el a súa familia unha vez que o privaron de todo ingreso e protección social. O que fora tamén secretario de Organización Socialista fai o anuncio 24 horas despois de renunciar á súa acta como deputado. O PP cita a Paco Salazar, ex-asesor da Moncloa, na Comisión do Senado sobre o caso Coldo para aclarar o seu papel nas tramas corruptas. Deberá comparecer o 5 de febreiro. Esta tarde celébrase en Huelva, coa presenza dos reis, o funeral relixioso polas vítimas do accidente de Adamuz. Xa está todo preparado para esta misa a que poderán acudir máis de 5.000 persoas e con dúas ausencias destacables, a do presidente do Goberno Pedro Sánchez e a do titular de Transportes, Óscar Puente. Si van asistir 3 ministros, o líder da oposición, Alberto Núñez Feijóo, e o presidente da Xunta de Andalucía. Un funeral que se celebra despois da cancelación da homenaxe rexeitada polas familias, o funeral de Estado, queremos dicir. Van poder seguir a misa funeral desta tarde dende as 6 nesta casa, pola G2. Tamén na Catedral da Almudena vai haber unha misa polas vítimas do accidente oficiada polo arcebispo madrileño. Abrimos crónica de sucesos na cidade da Coruña. Ali detiveron un condutor que tiña retirado o carné. Atención, tiña o retirado ata o ano 2051 pola cantidade de sancións que acumula, é dicir, quitáronlle o permiso durante 25 anos. Cando a policía o interceptou, circulaba ademais baixo os efectos do alcohol e levaba un faro inutilizado. O detido é un delincuente moi coñecido, natural de Carballo e cun historial interminable. Benjamín López Rojo, alias Japito, xa batera todas as marcas a comezos da pasada década cando con apenas 20 anos era o condutor que acumulaba máis delitos ao volante de toda España. E mentres en Carballo, as forzas de seguridade conseguiron deter un home acusado de preto dun cento de delitos, pero... No ano 2011, os informativos da Galega xa se facían eco das falcatruadas de Japito por unha persecución sonada. Pois sí, porque para poder deter a Benjamín López alcumado Japito tiveron que mobilizar a patrullas de 4 concellos. Detrás del saíron axentes da Garda Civil de Carballo, da Laracha, de Vimianzo, de Malpica, a Policía Local da Vila e mesmo un helicóptero. A persecución rematou nesta casa no barrio do Sisto. Ali os familiares do mozo puxéronse a lanzarlle pedras aos axentes. 2 deles quedaron feridos e varios coches afectados. Japito estaba agochado no conxelador dunha casa e finalmente a Garda Civil puido detelo. Daquela, Benjamín López Lojo tiña só 21 anos e, aínda que nunca sacara o carné de conducir, xa era ben coñecido polas forzas policiais porque era o español que máis veces fora condenado por condución temeraria. Bueno, é conocido polas fechorías que ven tendo últimamente no último ano moito máis con certa agresividade. Desde entón, Japito pasou varios anos na cadea e tamén volveu pasar unha e outra vez polos xulgados e os calabozos policiais, porque aos seus 35 anos, como evidencia a nova detención destes días, a condución temeraria segue sendo o seu modo de vida. Non tiñan tantos antecedentes os membros dunha banda que roubaban as moedas dos túneles de lavado de varias estacións de servizo da comarca da Coruña. Para detelos foron fundamentais as imaxes das cámaras de seguridade. E tamén un detalle, sempre usaban o mesmo coche, Demetrio.
Sí, un vehículo de cor azul oscuro tirando dese fío, porque ese coche aparecía en todas as imaxes. Os investigadores da Garda Civil conseguiron identificar a estes 4 individuos que xa foron detidos, un detido pasado o día 22 e os outros 3 o día 26. Operaban de forma itinerante en gasolineras da provincia da Coruña, por exemplo, como nestes lavados desta estación de servicio en Abegondo, forzaban os caxitíns das moedas e logo levábanse un botín que ascende en total a unos 900 euros, aunque os danos causados son máis elevados, superan os 1.900 euros. Agora estas 4 persoas que operaban en estacións de servicios de Abegondo, de Arteixo, de Sada e da cidade da Coruña terán que responder por 8 delitos de roubo con forza. En A Coruña detiveron un home como presunto autor dun acoitelamento e ollo desprázase en cadeira de rodas. Reyes. Sí, aconteceu onte a tarde na zona de Cidade Escolar. Ali 2 homes comezaron a discutir acaloradamente e nun momento dado un deles, o que ia na cadeira de rodas, acoitelou o outro nunha perna, causándolle feridas leves. Os veciños alertaron á policía, entrementres o presunto agresor fuxiu, veu por esta rolda de Outeiro e xusto aquí, pouco despois, a policía local prendeuno. Está previsto que pase a disposición xudicial ao longo do día de hoxe. Unha disputa entre supostamente 2 indixentes alterou a tranquilidade nesta zona de Cidade Escolar contra as 5 da tarde deste mércores. A discusión foi subindo de ton e rematou cun deles ferido tras ser acoitelado nunha perna. O presunto agresor é un home que vai en cadeira de rodas. Tras os feitos, fuxiu do lugar cara ao barrio da Agra de Orzán, onde chegou acompañado doutro varón que nada tiña que ver cos feitos. Parece que viña de Labañó, na silla de rodas. Algo gordo venían de hacer, non venían de robar en Egatis. O pouco a Agra de Orzán comezou a encherse de patrullas policiais. Subía un chico en silla de ruedas y otro chico más, y en el momento llegó la policía, metieron el coche hasta aquí. Vine a baixar por aquí abaixo, bueno, loca. E despois vin 4 coches da policía aquí, pero... E vin que despois os policías andaban por aquí nos contenedores e debaixo dos coches andaban buscando algo. Pensé que era algo roubado, pero parece que era un coitelo. Al de la silla de ruedas lo levantaron de la silla de ruedas, lo registraron, miraron toda la silla y les encontraron un cuchillo grande. Axentes da policía local prenderon o home que ia en cadeira de rodas como presunto autor do acoitelamento. O outro tamén o levaron, pero só para identificalo. De aquí de la zona no eran, ya te lo digo yo, porque vivo aquí también y no eran de la zona. Está previsto que o presunto agresor pase este xoves a disposición xudicial. En Sanxenxo, unha familia inteira está no hospital intoxicada polos gases dun xerador de electricidade. Eles colectarono na casa para ter enerxía porque sufriran un apagamento. O perigo partiu do outro extremo destes cables. Esta zona de Sanxenxo, a parroquia de Gondar, quedou sen electricidade o mércores á tarde por unha avaría. Así que a familia, 3 adultos e 2 nenos, puxo a funcionar no garaxe un xerador, un aparello deste tipo. Pero o fume chegou aos dormitorios e estiveron respirando monóxido toda a noite. Sí, alerta deron a eles mesmos, aos mesmos veciños intoxicados. E eso, dor de cabeza, sobre todo a muller estaba máis mareada, a muller da parexa estaba máis mareada e, bueno, xa interviron os sanitarios e foi un traslado por seguridade. O acontecido en Sanxenxo lembra a traxedia do ano pasado en Taboadela, en Ourense, cando unha familia morrera intoxicada polo xerador que instalaran para ter electricidade o día da grande apagada de abril. Os afectados de Sanxenxo leváronos ao hospital en Pontevedra, pero, segundo os Sergas, están ben e non se teme pola súa vida. Unha ambulancia que trasladaba 2 pacientes dende a Coruña a Madrid acabou así avariada nunha fochanca en plena A52, á altura de Zamora. Tivo que intervir a Garda Civil para rescatalos. Esa mesma autovía das Rías Baixas ten fochancas tamén no tramo que percorre a provincia en Ourense. Os condutores denuncian reventóns nas rodas polo mal estado do firme. Estas tremendas fochancas na 52 en Monterrey, que hoxe amañaban de urxencia, reventaron esta fin de semana varias rodas. Xa pasando a zona da Gudiña viñamos en tensión porque pasamos varias fochancas que, bueno, por sorte non tuveron consecuencias, pero xa ao pasar a vía de Autodevilaza, unha que tiña unhas dimensións, a verdad, moi contundentes, reventounos a roda dereita prácticamente o momento.
Vai susto levaron. Por sorte, sen danos persoais, chegaron a Ourense en taxi. Non foi o único picazo provocado polo deplorable estado do firme, sabe o ben o traballador desta empresa de grúas. Nós, como gruistas, si temos collido algún que outro, por o tema dos buratos que hai. E pilles unha pedra que teña un pouco de corte, corta a roda e a tomar por saco. Mesmo o tráfico advirte de incidencias polo mal estado da autovía en Allariz e en Xinzo, onde os buracos obrigaron a inhabilitar un carril. Está bastante lamentable, sobre todo, pois eso, así en varios tramos, un montón de fochancas, os que pasamos a continuo, pois os camións sufren bastante. Hai unos agujeros moi grandes, en cual é un peligro. Isto é un problema de vello porque os parches puntuais din non son a solución. Haces un arreglo, tienes que hacer un buen arreglo. No que luego el socavón vuelva a aparecer y ocurra un accidente. Es un auténtico peligro. De feito, hai moitos coches que van sempre pola izquierda, a pesar de que está prohibido, por culpa deste detalle. E non se pode permitir. Hai que arranxar dunha santa vez isto. O Ministerio de Transportes informa que está licitado un contrato para rehabilitar o firme da 52 entre Agudiña e Cualedo por 17 millóns de euros. Arredor de 2 meses calcula o Concello de Ourense que se van prolongar as obras na rúa onde se abriu unha fochanca enorme. Os veciños din que levaban meses advertindo de que isto pasase. Desde un terceiro piso, Luisa observa a evolución das obras na rúa Penatrevinca. O primeiro día di tremeu o edificio enteiro. Lamenta a falta de información aos veciños por parte do Concello. O martes pola mañá, pois foi cando empezaron a taladrar. Ya aparece un oco descomunal xusto diante, concretamente no meu caso do salón, claro. A nosa prioridade é a seguridade do edificio. Os veciños da zona levaban desde novembro advertindo do perigo que representaba para o tráfico o estado da calzada que documentaron con fotos. Na foto vese o corte do asfalto. Vese perfectamente que era un corte circular que non correspondía con un bache calquera ou un defecto da plataforma, era que ibase caer en algún momento. Ao redor de 3 meses asegura o concelleiro de Urbanismo que levan facendo seguimento da situación agravada polos últimos temporais. Atribúeno a filtracións na rede de saneamento e prevén uns 60 días de obras co tráfico cortado neste treito e desviado por outras rúas da contorna. A mí afétame porque estou esperando que veña o reparto de terreira, non pode entrar o camión, os clientes non poden aparcar para vir comprar. A reordenación do tráfico afecta tamén o autobús urbano. Hai 3 liñas que modificaron o percorrido. Os tellados de Campo Lameiro non resistiron á forte ventada que sorprendeu os propietarios porque o tempo neses momentos estaba estable. Nuño. Si foron 2 inmobles de aquí, do lugar de Padín, os afectados por ese forte refacho de vento que levou consigo varias tellas e mesmo os caleiros desta vivenda que poden ver a miña esquerda. Os propietarios foron realizando obras preventivas de reparación para evitar a filtración de auga a través do tellado mentres agardan a intervención do seguro. O que arestora non foron quen de explicar foi a orixe desa ventada que ocorreu de xeito súbito mentres o Concello de Campo Lameiro non se atopaba baixo alerta meteorolóxica. Uns segundos de fortes refachos de vento bastaron para deixar neste estado o tellado dunha vivenda de Padín, no Concello de Campo Lameiro. A ventada ocorreu na tarde do pasado martes e tamén arrincou múltiples tellas do outro inmoble, deixando varios ocos no teito da estrutura. O propietario dunha das vivendas afectadas decatouse do acontecido cando o seu pai, que reside na outra, escoitou un forte estrondo. Escoitou un estruendo así moi forte, así unha cousa rara, un ruido raro, é dicir, non era ni un trono, e para ser aire, para ser vento era moito ruido. Cando saiu por aquí xa veu o tellado da súa casa, a casa onde ele vive, todo destrozado, tanto por un lado como por outro. Tamén me dixo a min que eu tiña danos. A súa chegada puido comprobar que a forza do vento non só causara danos no tellado, senón que tamén desplazara varios obxectos de certo peso no xardín da propiedade e levantara a terra contra unha das fachadas. O que polo momento non poden explicar é a orixe dos fortes refachos que causaron o incidente. O martes, pola tarde, facía algo de vento, pero non era vento para facer isto. É dicir, aquí estamos acostumados ao vento e non era vento para facer isto. Non o sei, é unha cousa que eu non lle encontro moita explicación, sinceramente. Se ben non descartan que os efectos acumulados do temporal debilitasen a estrutura antes do incidente, os propietarios amósanse sorprendidos polo acontecido tras máis de 40 anos en que os tellados aguantaron todo tipo de condicións meteorolóxicas.
As consecuencias do temporal son peores en media España. Hai 2 mortos en Andalucía e en Murcia e en Tenerife buscan unha muller arrastrada polo mar. No Pirineo de Huesca buscan 2 persoas sepultadas por un alude. As novas borrascas que chegan do Atlántico prolongan un día máis a inestabilidade en toda España. Durante esta xornada, 12 comunidades autónomas manteñen activa a alerta por chuvias, ventos ou mal mar, en 4 delas en nivel laranxa. É o caso de Andalucía, onde o temporal deixou o seu paso unha persoa morta e numerosos estragos. Na localidade gaditana de Xerez, a enchente do río Guadalete obrigou a evacuar 14 veciños que foron realoxados en instalacións municipais ou casas de familiares. Súmanse aos outros 250 veciños desaloxados na desembocadura do río Guadarranque no concello de San Roque, tamén na provincia de Cádiz. En Murcia, un home de 73 anos morreu mentres practicaba kitesurf na manga do Mar Menor. No concello tinerfeño de Tacoronte, unha onda arrastrou unha muller que paseaba polo peirao de Mesa de Mar. Un amplo dispositivo por terra, mar e aire trata de dar co seu paradoiro. A neve mantén pechadas ao tráfico 53 estradas da rede secundaria e noutras 19 son necesarias as cadeas para circular. Aragón, Asturias, Castela e León e Comunidade Valenciana son as máis afectadas. Esta fin de semana o temporal dará unha tregua no sur e na zona do Mediterráneo. E en Portugal morreron 5 persoas e os danos materiais son tamén cuantiosos, Brais. Sí, as autoridades de Leiría ou Mariña Grande falan de un caos total, dun nivel de destrucción que nunca viran antes nas súas vilas. Lembremos que morreron 5 persoas polos ventos furacanados con rachas de ata 170 km por hora. Do millón de cidadáns que onte quedaron sen electricidade, aínda máis de 400.000 non a recuperaron. En Leiría, Santarém e Coimbra tamén hai graves problemas para o acceso ás telecomunicacións e por iso os seus alcaldes din que isto está a ser moito peor que o apagamento. Tamén houbo estragos significativos no Santuario de Fátima, por exemplo. O Goberno declarou a situación de emerxencia máxima, a calamidade, que permite avaliar danos con máis rapidez e asignar tamén máis recursos, pero xa se asume que recuperar a normalidade levará varios días. Agárdase que o mal tempo remita na fin de semana, pero que volva a chover con forza o vindeiro luns. O problema é que os encoros están ao límite e os solos totalmente enchoupados, e iso fai temer inundacións. De feito, xa preocupan agora mesmo os caudais do río Douro no norte do país. Aquí nas próximas horas volve a activarse un aviso por vento en varias zonas, entre elas a provincia de Lugo. Andrea, o Concello lucense está xa precintando todos os parques. Sí, efectivamente, é mostra dese aviso e o refacho de vento máis forte que se rexistrou nesta xornada foi no Xistral a uns 130 km por hora. Como dicías, toda a provincia está en aviso e aquí en Lugo desde as 11 desta mañá están pechados todos os parques para evitar calquera tipo de accidente con ramas caídas de árbores. Estades vendo en directo pechado e completamente baleiro este parque de Rosalía de Castro. Ademais, tamén temos activo aviso por vento na montaña de Ourense e no noroeste da provincia da Coruña. Con este tempo tan invernal, o paraugas é un imprescindible. Hoxe preguntámonos que temos en conta, como escollemos e cando nos acercamos a mercar un. Se temos en conta o tempo de vida que pasamos o seu acubillo, non é cousa menor escoller un paraugas. Ombrello. É bonito, é bello. É bello, sí. La moda, risotto delle donne. Como para todo o que faga máis levadeira a existencia no medio da borrasca, cada quen ten a súa posición vital. Uns optan por non pasar desapercibidos. Digo este non o leva calquera, se mo queren roubar, vai saber perfectamente. Outros buscan estilo. E un tipo de color negro. Es máis fácil con la ropa. Despois que teña resistencia ao vento, que eso é moi importante, porque teñen que estar moi resistentes aquí. Por qué? Porque aquí non só chove, venta. Debe ser que non se oxiden as varillas, que non que solta agua con facilidade, que teña boa impermeabilización. Ante a cantidade de roubos e perdas, algúns non queren gastar, pero a maioría defenden que vale a pena optar por calidade. Que son vos, os 7 parroquias e todo eso, ese non escancen pa nada ali, Igual. Nesta tenda do Preguntoiro levan máis dun século vendendo paraugas. Vou comprar lo grande, que me valga tamén un pouco de apoio ahora tamén.
Eduarda busca hoxe un reforzado de 16 varillas, aínda que depende de que material sexan as varillas. Estos son de 90 gramos. Mira. Carai. Un paraguas fuerte. Forte ou flexible, a decisión é pura filosofía. E que fan vostedes cos tickets de compra? As cadeas de supermercados reclaman ao goberno que non sexa obrigatorio imprimilos, a non ser que o pida expresamente o consumidor. Por que motivo, Nuria? Sí, Marta, e a razón non é outra que a maior parte das compras son de pouco importe, de poucos produtos, e moitos clientes desbotan os tickets ou acabanos tirando inmediatamente ao lixo. É por iso que a principal patronal do sector de supermercados pide ao goberno que faga unha modificación que xa non sexa obrigatorio imprimir sistemáticamente eses tickets, e só se fagan naqueles casos en que os clientes o pidan especificamente. O motivo, aforrar papel, e é que anualmente se imprimen 5.000 millóns de tickets como este, o que equivale a dar a volta ao planeta 28 veces. Facemos a compra. Moi bien, no, ticket no, tíralo. E aquí onde acaban moitos tickets. Non regrava, para que os quero. Ti que miras cando pagas, pero despois realmente non uso para nada, entón tiro con ele. Segundo a asociación que agrupa grandes supermercados, isto acontece nunha de cada 3 compras, normalmente operacións cun custo inferior aos 10 euros. Non son compriñas pequenas, home, se son compras de 100 e pico, pois supoño que o levarán, mirarán na casa, pero bueno, se son 4 ou 5 cousas, pois a papelera. Por iso, dentro dos supermercados piden que só sexa obrigatorio imprimilos se o reclama o consumidor. A mí máis que nada para saber como van os precios de todas as cousas e facerme máis ou menos unha composición do que vou gastando todo eso. Aquí tengo ticket, vale. Quero saber o que gasto a final de mes e todo. Se quitaran o ticket e o mandaran solo o correo electrónico ou móvil, que lle parece? Para mí sería máis difícil. No. Mejor en papel. Ben o teño digital, así que tanto me daría. Ter que facilitar os datos é un dos motivos para rexeitar a opción digital. Os datos xa é un poquinho máis difícil. Dende os supermercados subliñan que cada ano se imprimen máis de 5.000 millóns de tickets, o que supón 4.500 toneladas de papel e 10 millóns de gasto. Muchas veces digo que me lo manden al móvil. Me parecería bien por el tema ecológico, pero claro, luego habrá gente que a lo mejor... Aquí temos moito cliente de xente maior, entonces isto aquí sería imposible. Unha medida din que xa se leva a cabo noutros países europeos, como Francia, Suiza ou Países Baixos. En Galicia sempre batemos marcas de doazóns e trasplantes de órganos. Hoxe coñecemos en concreto as cifras do hospital de referencia neste eido da Coruña, que tamén son de récord neste ano 2025 que acabamos de despedir. Fixeron en total 313 trasplantes ao longo do ano pasado, a mellor cifra dende que empezaron a facelos. Deste xeito, o Chuac mantense como cuarto hospital español con máis cirurxías deste tipo. En concreto, destaca o aumento de trasplantes de RIL. Cando se trata de saúde, as redes sociais non adoitan ser boas conselleiras. Hoxe fixámonos nalgunhas publicacións que recomendan tomar de golpe varias pastillas anticonceptivas para cambiar as datas da regla. Os xinecólogos advirten de que calquera cambio na forma de tomar as pílulas ten que ser por indicación médica. Tes un viaxe, luna de miel, xusto coincido o período, pois a xente o que fai non facer o período de descanso e continuar tomando as anticonceptivas. Así non hai esa hemorraxia por deprivación e poden estar tranquilas. Algunhas publicacións nas redes sociais recomendan un exceso de inxesta de pastillas anticonceptivas para modificar o ciclo menstrual. Que era como medio influencer y dijo que si querías como adelantar el periodo, ¿vale? En las mujeres, sí. En las mujeres que toman anticonceptivas, ¿vale? Sí. Que se tomasen las pastillas que les quedaban todos el mismo día. Os xinecólogos receitan esta práctica e explican que pode variarse o ciclo menstrual, pero baixo a supervisión dun experto. Tanto se pode conseguir que unha regla se retrase ou non veña porque nos interesa ter algunha actividade, algún evento, e o podemos conseguir facendo un uso correcto. De feito, os xinecólogos moitas veces explicamos na consulta como se toma cos descansos, pero como se pode facer evitando descansos se non queremos ter regla, de acordo? Pero nunca eso pasa por tomar dosis repetidas ou tomarme unha semana inteira nun só día. Deste xeito evítanse posibles riscos para a saúde. Un anticonceptivo ten un moi baixo risco de trombosis venosa profunda, vale? Moi baixo, pero non é cero. Se nos tomamos as dosis como teñen que ser,
o risco vai ser moi baixo, sobre todo en persoas máis xóvenes, que non teñen outras enfermedades. Unha de cada 10 mulleres en idade fértil en España que usa un anticonceptivo escolle a píldora. O xornalista Julio Rodríguez recibe nestes momentos o premio da Asociación de Periodistas de Galicia. Actual director de Atlántico Diario e subdirector e director dos informativos da Televisión de Galicia entre 1999 e 2005. O xurado destaca que Julio Rodríguez ten un grande talento, intuición, sagacidade e capacidade de traballo, así como se destaca o seu temperamento. Hoxe está en Galicia unha das persoas con máis influencia na industria da moda en todo o mundo. Anna Wintour, a que durante décadas foi a directora de Vogue Estados Unidos, veu directa dende os desfiles da Semana de Moda de París para visitar a sede de Inditex. Xa hai anos mostrara interese por coñecer as instalacións do xigante galego da moda. Por fin cumpriuno. Foi unha visita privada acompañada pola presidenta de Inditex, por Marta Ortega. E parece algo didáctico, algo creativo. En minha casa facíamos moito. Rapaces, fillos. Para todas las edades, no hay juego más popular que un puzzle. Lograr que todas as pezas encaixen no seu sitio, ese é o desafío cada vez que nos enfrontamos a un quebracabezas, un dos xogos máis populares do mundo que ten case 3 séculos de vida, pero que nunca pasa de moda. O primeiro quebracabezas naceu no 1766, foi un pasatempo educativo para ensinar xeografía. Hoxe é un dos xogos máis populares do mundo. No hai nada que lo supere, los puzzles. Es un juego que no pasa de moda, que es bueno para todas las edades, que siempre entretiene. Yo con mi madre, con mi hermana, con mi abuela desde pequeña siempre hemos hecho puzzles. Sí que es verdad que cuando empiezan con 1000 piezas, 2000, se hace un poquito más complicado, pero bueno, que es muy divertido hacerlo en familia y pasas tiempo de calidad con la gente. A mí me gustaba, rompía la cabeza, pero pasaba o tempo. Un tempo en que ademais estimulamos as neuronas. Por iso é unha ferramenta moi útil tamén para os terapeutas que traballan con persoas con dano cerebral. Sírvenos para mellorar a capacidade atencional, o puzzle sírvenos para mellorar a capacidade de percepción e integración de toda das partes nun todo, dunha imaxe, e axúdanos para mellorar as funcións ejecutivas, a forma de planificación, a supervisión de se o fixen ou non o fixen ben, se non saliu ben, teño que ser flexible, teño que cambiar, buscar outras opcións. Entón, unha ferramenta moi útil, moi versátil e ademais moi gustosa, porque ao final non deixa de ser un xogo e que a xente lle motiva traballar mediante este tipo de material. Tamén axuda a exercitar a memoria visual. Téñense que fijar en cores, en formas, en tamaños, entón é moi útil tamén sobre todo para ser capaces de cas pequenas partes construir un todo. E ese todo chega cando poñemos a última peza. Superar o reto é cuestión de paciencia e esforzo e supón tamén subir un chanzo de autoestima. Xa estivo toda Galicia en aviso por fortes refachos de vento durante a madrugada, pero que agora pola tarde volve a repuntar, e non toda Galicia, pero que case que toda a comunidade volverá a estar en aviso. Son imaxes dende o Pedroso en Santiago. Toda a provincia da Coruña, ollo que pode soprar con moita intensidade nas próximas horas ese vento. E imos ao litoral, aquí a noticia está para mañá, onde ao longo da xornada son imaxes dende Vigo, ao longo da xornada o litoral atlántico volverá a estar en aviso extremo, en aviso máximo pola acción combinada do vento e do mar de fondo. Queda moito por contar nunha tarde, volvemos a hoxe, nunha tarde, como ven, nesas zonas sombreadas en amarelo en aviso por fortes refachos de vento, o aviso laranxa que mañá será vermello no litoral galego, e iso sí, como nota anecdótica, hoxe ascenden as temperaturas. Na Coruña, en Ourense e en Pontevedra xa estamos rozando os 17 graus. Xo seguro que xo notaron, pero a verdade é que con este tempo non teñen demasiada importancia as temperaturas. Como sempre, despois de ser información deportiva, contámoslo todo, falamos tamén da pinta que ten a próxima semana. Moito máis despexado está o ceo na famosa praia de Ipanema no Brasil, que foi escenario dunha exhibición aérea con 5 helicópteros militares españois. O obxectivo, conmemorar os 100 anos do lendario voo do Plus Ultra, o primeiro avión que completou a travesía sobre o Atlántico Sur. Levoulle case 60 horas. O espectáculo repetirase nos próximos días no Uruguai e na Argentina.
Deste lado do Atlántico, en Escocia, conmemoran o seu pasado vikingo. Celebran o maior festival desta temática en todo o mundo, con permiso do desembarco de Catoira, claro que sí. Aló, a festa ten xa 140 anos de tradición e inclúe momentos tan sobrecolledores como unha marcha nocturna á luz de milleiros de fachos que remata prendéndolle lume a un barco vikingo. Con esta imaxe nos despedimos. Ata mañá.